días. Nos micrófonos e nos controles estamos agora alumnos e alumnas do Colexio Público de Cruz do Niño. Somos Raquel, Roberto, Belén, Julián, Lisi e Lisi, da emisora Radioactiva, e tomamos as rendas de Ponte nas Ondas para presentarvos a continuación a grabación que nos trae o Colexio Río Frío Vilar de Monariz. Eles preséntanos de Augas e Festeiros. Esperando que les haya gustado, motivan de todo por poder de este colegio. Río Frío de Vilar de Monariz, o seu programa de Augas e Festeiros. E cando xa son as 7:01 da tarde, temos que dar paso aos estudios centrais da nosa aula. Seguimos adiante nesta jornada. Céu está volta, o barco Eu sou as ondas. Agora toca nos turno a nós. Somos Raquel, Roberto, Belén, Julián, Lisi e Lisi. Vimos do Colexio Público de Cruz do Niño do Concello de Ocorrello. Ali temos unha emisora solar, Radioactiva, que todos os días se emiten desde as 12:15 ás 2:30 da tarde. Se pasades por ali, podedes sintonizarnos no 102.8 de FM. Hoxe traemos a Ponte nas Ondas unha mostra de algúns programas emitidos estes días en Radioactiva. Escoitaredes As nosas sintonías gravadas polos grupos de Siniestro Total e Propaganda Xira. unha enquisa realizada no patio do colexio. O programa Hai que Sono Unha reportaxe sobre as cantinas de Buquiño. é un programa sobre os xogos dos nosos avós. Esperamos que vos guste. A nós encántanos facelo. Chao. Sí.